Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de mércores, día 28 do mes de maio. Na radio, na televisión municipal de Cerceda. Tamén, se nos queren seguir por internet, poden seguirnos na nosa canle de YouTube, TV Cerceda, ou na web, nosa web rtvcerceda.com. Falaremos de un contacontos que haberá este domingo, pero tamén falaremos da Poseidón Reis, que será este sábado, na que se van a congregar pois máis de 1000 deportistas no recinto verde do Acevedo do Parque Acuático. Tamén pola mañán este sábado hai unha gala de patinaxe e na xornada de mañán xoves hai un pleno ordinario. Saberemos os puntos no orden do día. Tamén o sábado estará a furgoneta, a Food Truck de Galicia Sabe Amar, estará no Acevedo durante toda a xornada. E xa lles imos falando de festas e de máis actos festivos que haberán no mes de xuño especialmente, en festas parroquiais e diversos festivais ou concertos. Falaremos de axudas á natalidade que xa se convocaron e tamén a partir do luns que ven xa se poden anotar nos campamentos de verán. Se pode realizar un curso de manipulador de alimentos, saberemos como teñen que facer. E lembrar que onte foron suspendidas as queimas agrícolas e forestais en Galicia. Este sábado se celebra tamén un homenaxe ao cura don Albino Verdía e tamén este venres, pasado mañán, hai recollida de voluminosos porta a porta. Por último, a partir do luns xa se poden comunicar as cachelas do San Xoán. O tempo para mañán seguirá sendo anticiclónico con lixeira subida de temperaturas. Este próximo domingo, día 1 de xuño, ás 12:30 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, vai a ter lugar un contacontos a cargo de Pacolas e Laura Romero, chamado Ecoralia, a lambona ecolóxica. Neste novo traballo para toda a familia, para todos os públicos, van a contar e tamén a cantar historias de Coralia, que ensina a través das súas cancións a importancia de consumir alimentos ecolóxicos para cuidar o medio ambiente, tanto na terra como no mar, e combater o cambio climático e tamén garantir o benestar animal. Se trata de un contacontos para toda a familia este domingo, día 1 de xuño, ás 12:30, no Auditorio Municipal con entrada gratuita, Ecoralia, a lambona ecolóxica de Pacolas. Lembren que xa non é a primeira vez que está aquí, Pacolas e Laura Romero. Cita importante este sábado ca Poseidón Reis. Este sábado día 31 se celebra a cuarta edición da carreira de obstáculos Poseidón Reis, que congrega ao redor de 1000 deportistas. Será este sábado a edición número 4. Decirlles que pola mañán ás 11:30 se organiza o primeiro Cross Poseidón Reis, unha carreira solidaria de 5 km pola zona do Parque Acuático, donde o 100% do recadado será para doar a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. En canto á carreira de obstáculos en sí, xa durante todos estes días, a OCR Cerceda, que dirixe Álvaro Sánchez e os seus colaboradores, estiveron preparando xa todos os diferentes obstáculos que, de algún xeito, con motivos de, evidentemente, da Poseidón Reis, xa está considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa, na categoría élite especialmente, onde van a estar os campeóns de España, campeóns de Europa e chegados de outros puntos do mundo. Xa dende os seus comenzos foi un éxito de participación, foi subindo na mesma ata chegar prácticamente ás 1000 persoas nesta última edición. Unha edición, insistimos, que comenzará a partir das 2 da tarde xa ca categoría élite e que despois a partir de aí se irán celebrando as diferentes categorías ata chegar ao remate da proba, que este ano se espera ademais que o tempo acompañe e que se poda disfrutar non só os que están realizando a proba, que xa son moitos, sino o público en xeral que se achegue ata ali, o recinto verde do Parque Acuático. Aí estarán ubicados moitas das probas, pero tamén ao redor do paseo fluvial,
etcétera, co remate no último tobogán kamikaze do Parque Acuático. Todo xa preparado para este próximo sábado, a Poseidon Race, cuarta edición. E tamén este sábado hai unha gala de patinaxe. Dende as 10 da mañán ata 1 do mediodía, todos aqueles que queiran disfrutar de patinaxe, que sepan que na Polideportiva Municipal de Cerceda, de 10 da mañán a 1 da tarde, haberá unha exhibición das escolas de patinaxe dos concellos de Frades, de Abegondo, de Culleredo e de Cerceda. Ademais, haberá medallas, porque haberá tamén competición en este caso, xuíces para valorar as actuacións máis destacadas. Gala de patinaxe, lembren, este sábado pola mañán, dende as 10 ata 1 na Polideportiva de Cerceda, donde participarán as escolas de patinaxe de Frades, de Abegondo, de Culleredo e de Cerceda. Mañán xoves hai pleno, mañán xoves hai un pleno ordinario, corresponde a pleno ordinario, será ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello, será retransmitido en directo pola radio e a televisión de Cerceda, tamén a nosa canle de YouTube TV Cerceda. En canto ao pleno en sí, que de carácter ordinario, ten como puntos de orden do día o primeiro, o recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2025, o segundo punto serán, en este caso, o segundo punto, a aprobación das bases de execución do orzamento xeral prorrogado para concesión de subvención nominativa. De eso saberemos máis o propio día do pleno. En o apartado de fiscalización e control estará dación de conta de decretos da alcaldía e haberá mocións, rogos e preguntas. Falando tamén do recinto verde do Acevedo, pois ali, durante a xornada do sábado, nos anuncian dende a Xunta que haberá unha furgoneta de Galicia Sabe ao Mar no Acevedo o sábado, unha food trucks. O domingo sábado, o próximo sábado, unha das food trucks estarán no Concello de Cerceda, no Parque Acuático, nos seus arredores, dende as 3 da tarde ata as 8, de 3 da tarde ata as 8, donde se ofrecerán produtos do mar. Galicia Sabe a Mar é unha campaña da Xunta de Galicia que nace no verán de 2021 para animar a ciudadanía a través da retranca galega e os dobres sentidos a consumir produtos do mar. De xeito gratuito, impulsan a súa venda e poñen en valor o labor dos profesionais da pesca e do marisqueo. Decir que esta iniciativa volverá de novo a estar este próximo sábado a través de unha furgoneta, de unha food truck que levará o sabor das nosas rías a toda Galicia. En cada parada do camiño os visitantes poderán degustar de algúns dos petiscos pensados para a campaña e realizados a base de produtos certificados do mar e da terra. Este próximo sábado, unha desas food trucks estarán en Cerceda, no Parque Acuático, nos seus aparcamentos, dende as 3 da tarde ata as 8. Comenzamos xa en breve, xa a partir da próxima semana, o mes de xuño, donde xa hai festas e eventos festivos destacados en o noso concello. A esperas de ter xa todos os cartéis, temos gran parte deles, e lembrar que o equipo de fútbol do Queixas, por exemplo, celebra o sábado día 7 a súa festa anual, festa do socio, e que evidentemente este ano virá máis acompañada con unha gran celebración, xa que ascendeu á primeira categoría Galicia, 2 ascensos consecutivos, festa do Queixas este sábado día 7, o sábado día 7 se vai a celebrar. Pero tamén hai festas en Encrobas, esa fin de semana. As festas de Encrobas son o venres día 6, sábado 7 e domingo 8, 3 días de festas en Encrobas, donde comenzarán xa o venres con unha gran verbena pola noite, coa Orquesta Zona Cero. Despois, o sábado, haberá unha misa solemne na honra a Virxen da Peregrina, pero na sesión vermú estará a cargo de Vicio, e a verbena tamén o sábado día 7 co grupo de Vicio. Por último, domingo, hai misa solemne tamén, en este caso, na honra a Virxen de Santa Lucía, e despois na sesión vermú estará de luz. Todo elo se va a celebrar no recinto de Pontoxo, e se o tempo quere impedir que se disfrute, haberá carpa. E tamén na Silva, nesa fin de semana, son as festas do Espírito Santo na Silva, que comenzarán xa o venres día 6,
e se prolongará ata o luns día 8, é dicir, venres, sábado, domingo e luns, festas do Espírito Santo na Silva, onde terán xa o venres unha gran verbena co grupo Unión e Fuerza e ca orquesta Olympus, eso venres. O sábado estará tamén a orquesta Finisterre, habrá DJs con DJ Bermúdez e Disco Móvil Impacto. O domingo estará Fuego, a orquesta Fuego tamén amenizando a festa, e o luns principalmente será un gran xantar popular acompañados polo trío Alborada. Esas nas festas do Espírito Santo, pero tamén xa sabemos que vai haber un festival de música rock chamado O Son do Campiño. O Son do Campiño vai a ser o sábado 14 de xuño en Cerceda. O Son do Campiño, un novedoso festival de música rock que será durante toda a tarde. Xa comenzarán, prácticamente comenzando a tarde, Peter Selleck, tamén despois Gen de Beat, o Reverendo Can, Dr. Garimba, Mr. Camándula, Os Caudillos, 12 Laberinto, Broa, Ruxe e Cénzar. Así que xa saben, todos os amigos, de pasalo ben, de disfrutar coa música en directo, que sepan que o día 14 de xuño o Son do Campiño en Cerceda, na Avenida do Mesón, terá lugar este festival, do que falaremos tamén máis adiante. E xa lles anticipamos tamén que neste mes de xuño hai festas en Queixas, o día 21, pero tamén están as festas do San Antón en Cerceda, que este ano van a ser 3 días. A Comisión de Festa de Cerceda preparou 3 días para o San Antonio, 13, 14 e 15 de xuño, do que tamén estamos pendentes de recibir o cartel. Máis temas, agora falamosles das axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda convocou estas axudas anuais á natalidade, é dicir, para o fomento de natalidade e asentamento poboacional, unhas axudas económicas de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Calquera nacido ou por acollemento, por adopción durante ese período do 1 de novembro de 2024, do ano pasado, ata o 30 de outubro deste ano, pois terá lugar a unha axuda, un pago único por fillo de 300 euros. Teñen de prazo ata o 30 de novembro para poder solicitalas. Poden solicitalas a través do rexistro na planta baixa do Concello ou a sede electrónica, unha axuda que en este caso é compatible con calquera outra establecida polas diferentes administracións públicas. E se vostede quere realizar un curso de manipulador de alimentos, pode facelo aquí en Cerceda. O Concello de Cerceda, xunto coa Cámara de Comercio da Coruña, organiza un curso de manipulador de alimentos ca obtención do carnet oficial o mismo día, dirixido a persoas que estén en paro, que residan no Concello, e para autónomos ou traballadores en empresas locais. Será o venres día 6 de xuño durante toda a mañán, de 9:30 a 2:30 no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. É gratuito, pero as plazas son limitadas. Teñen que inscribirse a través do teléfono de o Viveiro de Empresas, que é o 881-981-553, ou do correo electrónico viecerceda@gmail.com. Máis temas, este próximo luns abre o plazo para anotarse os campamentos de verán que organiza o Concello de Cerceda para conciliar a vida familiar e laboral, pero tamén para que nenos e nenas teñan actividades para facer ao longo da época estival. O Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda para nenos escolarizados ata 14 anos. Se ofertan varias quendas, dende o 23 de xuño ata a última quenda que vai do 5 de agosto ao 19 de agosto. Son, en concreto, 5 quendas as que se poden anotar. O horario será de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres, pero tamén existe a posibilidade de un horario ampliado, de 8 da mañán a 3 da tarde, si hai suficiente demanda. O precio por quenda é de 50 euros ou de 70, dependendo si se colle horario ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarán 30 euros. Van a realizar actividades varias, como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático,
actividades de cociña e ademais terán merenda a media mañá. En Cerceda se vai a celebrar no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, e na Silva será no local social e tamén no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. O prazo para inscribirse abre o vindeiro luns, día 2 de xuño. O vindeiro luns abre o plazo, estará aberto ata o 16 de xuño e teñen que inscribirse no rexistro na planta baixa do Concello. Tamén nos avisaban onte dende a Xunta de Galicia, dende a Consellería de Medio Rural, que foron suspendidas as queimas agrícolas e forestais. Xa dende onte martes, 27 de maio, quedou prohibida en Galicia a queima de restos agrícolas e forestais por parte de particulares ata novo aviso. A medida implica que non se concederán novos permisos e os que xa foron otorgados quedarán suspendidos a partir de onte. Esta prohibición non afecta a queimas controladas que realiza o Servicio de Prevención de Defensa contra Incendios. Recordamos tamén que este sábado, día 31 de maio, un grupo de veciños de Ordes e de Cerceda organizan unha homenaxe ao cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas, de Meirama, de Lesta e de Mercurín, don Albino Verdía, que ademais é colaborador desta casa e que vai a disfrutar dese acto que comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento ao lado da iglesia de Queixas. Logo, a partir das 4:30 da tarde, actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. Esta semana, este venres, é o último venres de mes e correspóndelle a recollida de residuos voluminosos porta a porta. O Concello de Cerceda presta un servizo de recollida de residuos voluminosos que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño ou as súas características. Esta recollida, estes residuos habitualmente se levan ao punto limpo, pero se non os poden levar ao punto limpo, fase unha recollida aos últimos venres de cada mes. Este venres, pasado mañán, día 30, corresponde á recollida. Deberán depositarse o día antes da recollida, antes das 7 da mañán. Queda totalmente prohibido depositar eses residuos voluminosos con máis antelación. Para facer uso deste servicio deben chamar previamente os teléfonos da empresa concesionaria, que é o 981 69 30 72 e tamén o teléfono móvil 616 167 131. E tamén xa imos anticipando de cara ao San Xoán, as cachelas do San Xoán, que se publica un bando por parte do Concello para que a xente comunique as cachelas do San Xoán, que é obrigatorio para poder realizalas. A celebración do San Xoán, lembren, é o día 23 do vindeiro mes de xuño. Este próximo luns que ven, día 1 de xuño, día 2 de xuño, se abre o prazo para acceder, para facer as comunicacións para a celebración do San Xoán. Estas poderánse enviar por correo electrónico a medionatural@cerceda.es ou chamando por teléfono o teléfono do Concello de Medio Ambiente, que é o 881 04 67 76. O prazo rematará o día 20 de xuño ás 12 do mediodía. No Concello únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán, que é o 23 de xuño. Fora desa data deberán solicitar permisos de queima. En canto ao tempo, para mañán, durante mañán xoves, continuará a influencia anticiclónica sobre Galicia, entrando aire cálido en latitudes inferiores. Así, mañán teremos algún banco de néboa matinal en zonas do interior que darán paso a ceus prácticamente despexados. Xa pola tarde poden medrar nubes de evolución nas zonas altas do interior, que podían dar lugar a algún amago trebuento. Pola noite entrarán brétemas costeiras na mitade norte. As temperaturas se experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán frouxos do oeste no interior, sendo do norte-nordés moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.